noite das mudanzas. Granxeiro Leiro daba voltas e máis voltas na cama, pero non era quen de dormir. De súpeto caeu ao chan, pataplum. Co trastazo decatouse de que se fora deitar sen tomar o leite. Granxeiro Leiro ergueuse e saíu da casa. Pensando nun vaso de leite quente, foi muxir a vaca. Pero cando chegou á corte, levou unha boa sorpresa. No sitio da vaca estaba... o galo! Galo, pero onde anda a vaca? Non che sei. Hoxe é a noite das mudanzas, dixo o galo, intentando facer uns cornos coa crista. Vai mirar no tellado, o mesmo está ali agardando a que saia o sol para espertarnos. Convencido de que o galo non andaba moi ben da cabeza, Granxeiro Leiro saíu da corte e mirou para arriba, pensando: e será certo que a vaca está no tellado? Buscou unha escada e subiu con xeito, pero alá no alto estaba... o porco! Porco, que fas aquí? Oin kikiriki! É que hoxe é a noite das mudanzas e a min tocoume no tellado. Non me veñas con contos, estou buscando a vaca. Sabes onde está? Dixo Granxeiro Leiro, algo alporizado. Vai mirar na porqueira, roñou o cocho. O granxeiro baixou do tellado e foi á porqueira. Pero ali non había vaca ningunha. Fozando na porcallada estaba... o burro! Burro, que pintas aquí? Non tiñas que estar no teu cortello. Sí, pero é que hoxe é a noite das mudanzas. E aquí estáse de maravilla. Granxeiro Leiro botaba chispas. E pódese saber onde anda a vaca? Vai mirar no meu cortello? Seguro que está ali, dixo o burro, pensando que aquela porcallada era mellor que a súa cama de palla. Granxeiro Leiro, coas zapatillas moi sucias, foi camiño do cortello do burro. Ao achegarse, escoitou un barullo tremendo. Subidas do valo do cortello, tentando acomodarse para dormir, estaban... as galiñas. Manda truco! Pero é que ninguén sabe onde raio se meteu a vaca? Laiouse Granxeiro Leiro, perdendo a paciencia. As galiñas, todas a un tempo, cacarexaron. Hoxe é a noite das mudanzas. E unha que batía as ás facéndose un oco, dixo: vai mirar no galiñeiro. O granxeiro, resignado, deixou atrás as pitas, que volveron subir unhas riba das outras e foi cara ao galiñeiro. Pero no galiñeiro estaba... o can. Grifón, estades todos tolos na granxa? Preguntou o granxeiro, desesperado. É que hoxe é... tentou contestar o can mentres chocaba uns ovos. E dalle: sí, a noite das mudanzas. E ti non saberás, por un casual, onde anda a vaca ou? Pois non che sei, pero podes mirar no curro. Creo que as ovellas saíron. O granxeiro foi ao curro. Non atopou ningunha ovella ali, pero quen si estaba, por fin,
era... A vaca. Granxeiro Leiro púxose tan contento que se lle botou enriba e deulle un bico. Logo muxiuna, tomou un vaso de leite e deixouna ali remoendo. O que non sabía o granxeiro era que, na súa cama, completamente dormidas, esperábano 37 ovellas. Aínda que tiña tanto sono que non lle importou. Ademais, como era a noite das mudanzas...